Boiro será esta fin de semana o escenario da segunda proba do circuito de golf Barbanza-Arousa, cunha competición federada que continúa sumando éxito e participación na súa 9ª edición. Esta fin de semana o golf volve a ser protagonista na comarca co 9º circuito Barbanza-Arousa. A segunda das 4 probas puntuables celébrase no concello de Boiro, nun percorrido curto que se poderá disputar o venres, sábado ou domingo. A cita reunirá xogadores e xogadoras de toda a comarca, nunha competición federada que puntúa tanto para a clasificación xeral do circuito como para a Orde do Mérito 2025. Na primeira proba celebrada o pasado mes de outubro, destacou o rianxeiro Daniel Varela, que fixo historia batendo o récord do campo cun espectacular resultado de -12. En categoría handicap impúxose Damián Eiras, de Boiro, con 43 puntos. O trofeo sénior foi para Manuel Caeiro, de Gondomar, mentres que Isabela Campos, de Noia, venceu na categoría feminina con 38 puntos. Na categoría júnior o triunfo foi para Leo Rei, de Ames, tamén con 38 puntos. A seguinte cita tras levarse a cabo a desta fin de semana será a finais de novembro dedicándolle á Pobra do Caramiñal, e o circuito rematará coa gran final dedicada á Ribeira o 21 de decembro, cando se entregarán os premios e a Orde de Mérito da tempada. Deporte, natureza e compañeirismo serán os protagonistas neste circuito.